Moi ben, pois nada, moitas grazas, bos días, moitísimas gracias por vir a esta rolda de prensa. A ver se sou quen de trasladar o desastre que nos vemos na xestión da obra dos concheiros. Vou a facer unha pequena reflexión antes de entrar en sí. Esta interpelación que nos levamos ao pleno o concelleiro de Obras para falar precisamente da obra de Concheiros no próximo pleno do día 30, a semana que ven, nace a partir dunha noticia que sae nun xornal, ou en varios xornais da cidade, a principios de setembro. Nesa noticia decíase que se detecta, que tiña que paralizarse unha parte da obra de Concheiros porque nos traballos de remodelación da rúa se atoparon unha situación de que a placa se sostiña sobre unha parte que estaba oca na súa profundidade, polo tanto que había aí uns problemas. Esta fotografía que temos aquí é os edificios que están afectados, que son os edificios dos portais que están entre o número 16 e o número 22. E nos vimos a intentar amosar hoxe nesta rolda de prensa que é sumamente imposible e improbable que isto non se tivera detectado por ninguén nos 8 anos que se levan traballados na remodelación da rúa e noutros proxectos colaterais. Porque esta obra que está levando a cabo o Concello de Santiago debe entenderse incardinada e coordinada con outras actuacións das que son complementarias. Primeiro, a mellora e integración paisaxística das entradas dos camiños de Santiago que están en execución. Segundo, ao estacionamento en superficie da urbanización da Rúa Altiboia, que tamén está en execución. Terceira obra, a mellora da accesibilidade de Triacastela, o famoso ascensor de Triacastela, que está rematada, que foi inaugurada en abril de 2019. En cuarto, ao estacionamento en superficie da Rúa Triacastela, que está adxudicada dende o mes de xaneiro, pero non iniciado o proxecto, e por fin esta reurbanización da Rúa dos Concheiros e a Cruz de San Pedro que está en execución. Estas tres últimas obras que acabo de nomear están intrínsecamente unidas. Están intrínsecamente unidas precisamente a esos edificios que hoxe son, entre comiñas, o problema que, segundo o Concelleiro de Obras, detectouse ao facer a remodelación da urbanización de Concheiros. Para nós, o Grupo Popular, esta noticia que aparece en setembro nos produce un estupor, porque se hai ou deberá haber un ámbito estudado profundamente é o que afecta precisamente a esta rúa e as súas singularidades. Non só o proxecto da urbanización de Concheiros en sí, senón tamén, como decía antes, polos proxectos de Triacastela, tanto o ascensor como o parking, que están íntimamente relacionados. E non só estudado, senón que as incidencias que agora di o concelleiro e que se relatan nesa noticia vai a supor, para empezar, unha parálise do proxecto actual e, polo tanto, da obra que está en marcha. Vai a supor a redacción dun novo proxecto para cubrir unha parte desas incidencias. E digo unha parte porque o propio concelleiro recoñece que un edificio vai estar fora dese novo proxecto. O cal tamén é un pouco sorprendente, porque significa que vai a ter que haber unha actuación posterior, porque non se vai a deixar a rúa a parches, que ao final é o que vai a pasar. E despois vai a haber unha nova licitación e unha nova execución de obra. Iso quere decir, e o recolle esa noticia, que Concheiros en principio non vai a estar rematada ata ben entrado o 22, o cal para nós é absolutamente inasumible. E por que causa estupor? Porque estas incidencias que o concelleiro di que aparecen a facer a remodelación da obra son visibles, son absolutamente visibles. E vamos a demostrar por que son exactamente visibles. De feito, o proxecto de Concheiros divide a actuación en tres ámbitos. Un primeiro tramo que vai dende a Avenida de Lugo ata o ascensor de Triacastela, un segundo tramo que vai desde o ascensor de Triacastela ata o cruceiro de San Pedro, hasta a Rúa de San Pedro, e un tercer tramo que é o propio cruceiro de San Pedro. E por que se definen estes tres ámbitos de actuación? Pois precisamente porque a rúa non é homoxénea. As súas características obrigan a suxerir solucións adaptadas a cada realidade urbanística. E nós imos a centrarnos no tramo 2, que é onde está a cuestión, de feito que este tramo
foi tamén o que tivo máis debate a nivel técnico, incluso antes de empezar a obra. E foi o que tivo e ten maior debate cos propios veciños, que sempre estiveron en contra da solución que se propuña para ese ámbito, para ese espacio. De tal feito que hai un cambio de proxecto aquí que aparece na acta de replanteo e que a propia empresa pide que se lle manden os planos por escrito. Polo tanto, non podemos decir que isto está oculto, isto é absolutamente visible. Esta é a Rúa Concheiros. A Rúa Concheiros empeza no número 2, Jorgito, empeza no número 2, que este portal continúa o 4, o 6, o 8, e salta a parte de arriba que o 10. Calquera que tivera que facer un proxecto de reurbanización deste ámbito teria que contemplar estas dúas realidades, porque tampouco é absolutamente lógico que esta realidade no inicio da Rúa Concheiros quede fora deste ámbito. Vamos a ver que tampouco queda fora deste ámbito, por eso decía que estaba intrínsecamente relacionado co parking de Triacastela. Pero certo é verdade que o proxecto en toda a súa redacción fala deste tramo 2 precisamente porque ten que recoller estas dúas realidades. Cousas que di o proxecto na memoria, páxina 4. O proxecto destaca a singularidade de tramo 2, como decía desde o principio, e di: pero en la margen izquierda, que son los números pares, contra a margen esquerda porque o proxecto empeza na avenida de Lugo cara a San Pedro, di: en la margen izquierda se eliminan las plazas de estacionamiento en línea, que son plazas que hay en otros tramos de la calle, y esto se debe a la necesidad de espacio peatonal generada por la presencia de escaleras y superficies de nivel inferior que limitan el tamaño de las aceras. Pero tamén é relevante que o proxecto, na páxina 5, non hai que ir moito máis alá, ten 1315 páxinas, pero na 5 xa di servidumbres aparentes. E comenta, el proyecto está redactado, creo que lo tenía por aquí escrito para que... Estas son las servidumbres aparentes, vamos a ver. Dice, servidumbres aparentes. El proyecto está redactado sobre el espacio de titularidad pública. No existen de carácter manifiesto servidumbres aparentes. Existe un área de proyecto, números 10 a 22, números en cuestión, donde bajo nivel del suelo se sirve acceso a garajes de bloques privados. Tanto los datos consultados en catastro como la falta de indicación particular por parte del concello, y yo esto lo quiero subrayar, la falta de indicación particular por parte del concello, al facilitar la documentación base para la redacción del proyecto, presuponen la titularidad pública del mismo. El proyecto se redacta sin intención de perjudicar a terceros, limitándose a la zona de reemplazo de pavimentos, alterando en lo mínimo la rasante de los mismos. Es decir, que o Concello debería de facer algunha indicación sobre estas cuestións, ou polo menos, unha vez que o redactor do proxecto pon isto de manifiesto, interesarse sobre o que está a pasar nese entorno. Engade o proxecto, siguiendo criterios de base establecidos nos procesos de reurbanización del Camino Francés de Santiago da Axencia de Infraestructura, se plantea la expropiación de la parcela 14, que logo veremos, aprovechando a súa situación actual, que é un solar non edificado, para incorporarlo ao proxecto, mellorando a accesibilidade complementaria cara ás novas áreas de estacionamento proxectadas en Triacastela, a fin de liberar a Rúa Concheiros da elevada carga de aparcamento en superficie que hoy colmata el espacio público. Esta mesma redacción, que está na memoria do proxecto, atópase no informe municipal para a concesión de licencia. Por lo tanto, non hai dúbida de que se sabe o que está pasando, porque no proxecto, cando vai describindo as solucións propostas para cada cuestión, nas seccións tipo, nos pavimentos, na urbanización, na mobilidade, que se describen posteriormente en cada un dos anexos, se tratan os tres ámbitos de xeito separado para dar resposta a esas necesidades. Pero pasamos, bueno, ya pasó al final, vamos al principio. Vale. Calquera que coñeza a Rúa Concheiros sabe que isto está aí, e que isto ten que ter unha solución vinculada sexa a urbanización superior da rúa, sexa a... Vamos a verlo.
sexa vinculado a esta situación que comentaremos ao final, que o tránsito que vai estar entre o aparcamento de Castela, que está aquí abaixo, e Concheiros. É dicir, este ámbito, que vamos a preguntar en que proxecto está, porque nós non o atopamos en ningún deles, vamos a preguntarle ao concelleiro que explique en que momento pensa facer esta unión. Esta unión vai a sair precisamente neste espazo, que é o espazo que está cuestionado e que di o concelleiro que aparece na remodelación. Pero vemos que non, que este espazo é visible, notorio, e non pode decir que se atopa o que está perdido, o que está oculto, pero o que é visible, o que necesita buscar unha solución, non inventar cuestións. Parque de Tracastela. Poderíamos seguir falando de cousas que aparecen no proxecto para amosar que isto é absolutamente coñecido. Pero, bueno, por poñer un exemplo simplemente, pois, por exemplo, para falar do trazado, un anexo do proxecto de la solución constructiva, falando deste tramo, y la principal diferencia con el tramo 1 es la distribución de los elementos, puesto que a partir de este punto la acera de la margen izquierda discurre adyacente a la calzada, pasando los aparcamientos a la derecha. Esto se debe a que a partir del comienzo de este tramo el margen izquierdo cuenta con la presencia de escaleras en superficies, que ya relatamos antes, a un nivel inferior de la rasante de la calzada, lo que requiere preservar el ancho libre para la zona de tránsito, enlacerando en el margen izquierdo, y la solución que se plantea pues, es que los espacios bajo rasante de la calzada, la conservación, retirada que haya de elementos existentes, deteriorados, como las balaustradas que veíamos antes, barandales, etc. E, de feito, decía que esta era unha das cuestións debatidas cos veciños, porque, se recordades, ao principio do proxecto, o proxecto aquí era máis estreita a beira rúa, precisamente, nesta marxe, comparada coa da outra marxe, que era moitísima máis ampla. E o que se pretendía, o que, ao final, en principio, está pensado que estas anchuras de rúa estean compensadas, de tal xeito que tanto a marxe dereita como a esquerda teñan unha medida similar. O Parque de Tracastela. O Parque de Tracastela está aprobado en Xunta de Goberno local de data, direi exactamente, febreiro 2020. Está licitado e está adxudicado. Está adxudicado de data xaneiro 2021. Prazo de execución 4 meses. Inicio 0. Esta é a situación de onte. Como pode comprobarse, non hai absolutamente nada. Está na mesma situación que estaba. Incluso, se recordades, esta semana houve tamén denuncias por parte da veciñanza de que estaban moitos chancas, a maleza moi elevada, que había incluso ratas, que era o que estaba falando a conselleira de Medio Ambiente. Decía unha cosa que é verdade, cando ti abres unha obra aparecen roedores, pero tamén é certo que se aparecen roedores haberá que habilitar medidas para que eses roedores non campen as súas anchas. Non se pode decir simplemente abro unha tubería e aparecen roedores e quedan por aí. Non, habrá que buscar unha solución. Entón, como decía antes, con respecto ao Parque de Tracastela, que está íntimamente ligado a remodelación de Concheiros, por dúas cuestións. Primeiro, porque está pensada esta actuación precisamente para que funcione como unha bolsa de aparcamento que alivie a minoración de plazas de aparcamento que vai a ter Concheiros como consecuencia da súa reurbanización. E segunda, porque entre o parking e a rúa, que explicaba antes, está prevista unha actuación a través desa finca que era a número 14 da rúa expropiada e que está descrita no expediente. E no expediente que aproba a Xunta de Goberno local no ano 20 para a remodelación do parking, hai un párrafo que é revelador e di: con carácter complementario, a fin de mellorar a permeabilidade desde a parte alta de San Pedro e facer máis permeable a relación cara a unha futura dotación dende o barrio de San Pedro, elimínase o fondo de saco existente na Rúa dos Concheiros entre o 02 e o 015. O fondo de saco é este que veíamos ao principio de todo. Vamos a voltar, se queredes, cara atrás. O que eles denominan fondo de saco. Bueno, vamos aquí. É justamente toda esta entrada, porque o número 2, como os decía antes, é o principio da rúa, a ese desnivel, estábamos aquí, e o número 10 é o que está xa debaixo dun dos forjados que agora resulta que acaban de ver e que está en unha situación moi mala, incluso perigosa, cousa que é verdade, nos damos fe diso. Entón xa fala
na propia memoria tamén do Parque Indete a Castela. O fondo de saco existente entre os números 02 e 16. 16, se recordades, é o edificio que o concelleiro di que vai a quedar fora do proxecto que se vai a facer agora entre o 18 e o 22, porque ten un problema de disciplina urbanística. Claro, o problema de disciplina urbanística non apareceu en xuño 2021. O problema de disciplina urbanística é existente desde os anos 80. Entón, a ver que solución toma agora o Concello, porque non é unha realidade sobrevida nin coa actuación, nin con fai tempo atrás. Estas construccións son dos anos 80. E aquí no Concello tiñan que ter coñecemento da súa realidade. Ou, alo menos, cando estes proxectos empezan en marcha, a poñerse en marcha. E cando empezan a poñerse en marcha non é coa obra, é coa decisión política de imos a facer isto. E cando se decide políticamente que se vai a facer unha remodelación, se empezan a estudiar todos os efectos colaterais, digo eu. Este estudo leva máis de 8 anos enriba da mesa do Concello. Entón, a nos parecenos absolutamente surrealista estas informacións que saen por parte do Concello e do Concelleiro de Obras. Realmente parece un culebrón que podería ter unhas risas se non estiveramos falando de cartos públicos. Se non estiveramos falando da eficiencia e da eficacia da xestión dos recursos públicos, porque realmente o que está a acontecer en Concheiros é unha demostración do desleixo dunha administración municipal que está en fin de ciclo. Para nós é tamén grave a nula empatía, a nula valoración dos efectos colaterais que ten esta obra e da repercusión que está a ter no sector privado, que non se soluciona dicindo, bueno, despois saberán que queda moi ben, que vai a ter unha boa... Non, mire, ten que dar respostas agora mesmo. E resulta, ademais, curioso que non haxa, como decía, un control municipal da propia oferta da obra, da propia oferta da empresa, que di unha serie de cuestións que son valoradas no momento da licitación, pero que despois sobre o terreo non as vemos. Non as vemos. Esta empresa tiña unha alta puntuación cando falaba das medidas correctoras, precisamente do impacto das obras no que atinse o acceso aos negocios, aos edificios, e todos somos conscientes que non houbo esas medidas correctoras e que a situación da rúa durante todos estes meses é intransitable, é incluso intransitable hoxe en día cando se supón que está na súa recta final. Para nós o Concello tiña que facer algo máis, tiña que ser empático e, sobre todo, tiña que ter responsabilidade de execución do contrato e control da obra dun xeito máis contundente. Casi parece unha brincadeira, non? Pero para demostrar que o que estamos dicindo non é unha cuestión de corte político, que tamén, pero sí real. Si hai unha oferta que é a gañadora dunha obra e di que el crucero de San Pedro permanecerá balizado en todo momento protexendo con un xeotextil e un caixón taboeiro fenólico de ata 2 metros de altura, que así sexa. Porque aquí non está ni o caixón taboeiro fenólico nin o xeotextil de 2 metros de altura. Esta foto é de onte. E xa non vamos a falar do acopio de materiais que teñen o pé do cruceiro. Pero claro, despois o concelleiro di, yo vou todos os días por la rúa. Debe de ir por la rúa Concheiros de outra cidade, porque, dende logo, se vai con orellas de burro, con perdón, porque non ve ningunha destas realidades. Non fai falta ser enxeñeiro, non fai falta ser arquitecto, non fai falta ser un especialista en obras para saber que a obra de Concheiros está en un punto tremendo, que ten unhas eivas importantes de control de obra e que ten, ademais, un futuro incerto. E cando falamos dun futuro incerto, só basta ver o que se está a facer. Porque non fragua o hormigón, porque hai que volver a botar hormigón, como se foi levando o tema das obras, simplemente hai que pasar por ali e observar. Entón, a nosa interpelación, volvendo quizáis ao principio, vai na liña da preocupación do que é o que está a acontecer e que é moi fácil disparar con pólvora del rei, pero estos son cartos públicos de todos os composteláns, de todos os galegos. E non se pode traballar a lixeira en abrir obras, deixalas paradas, decir que despois van a ter un período incerto, e así é un suma e sigue.
Sei que onte o concelleiro Javier Fernández explicou todas as grandes obras que pensa, grandes e pequenas obras que pensa facer próximamente no Concello de Santiago. Eu lle recomendaría que antes de empezar remate as que teño. Remate e inicie as que ten licitadas e adxudicadas. Porque é moi grave ter que facer un modificado dunha obra que non empezou, como vai a ser o caso de Triacastela. E se hai que facer un modificado dunha obra que non empezou é porque algo está mal, e algo está mal no proxecto. E cando alguén presenta un proxecto, alguén supervisa un proxecto, alguén licita para unha obra, haberá unhas responsabilidades desa cadea. Porque se Concheiros fose un ser humano, estaría morto. Non sei se, bueno, pois esta é a nosa preocupación, a preocupación, coido que podo decir que dos veciños de Concheiros. Eu teño que recoñecer que en algún momento pensei que os veciños de Concheiros estaban exixindo demasiado da obra, pero visto e analizado, coido que incluso foron demasiado prudentes. O mellor, bueno, pois terá que haber unha reflexión por parte deste goberno municipal se realmente se actuou con toda a diligencia e rigorosidade que debería haberse tido nesta obra. E que sirva, sobre todo, de exemplo para que non pode continuar cara ao futuro. Non creo vostede que vai a rematar o día 11? Eu creo que non. Bueno, está claro que non vai a rematar o que se vai a poder facer, pero que tampouco todas estas cuestións que afectan os números 12 de menor medida, pero a partir do 16 con maior calado, xa dixeron que iban a facer un novo proxecto. Entón, ese novo proxecto pois levará os seus tempos, porque polo que eles comentaban non teñen todavía unha solución, digamos, constructiva para abordar as cuestións atopadas. É dicir, todo o tema dos garaxes. Por poñer outro exemplo, unha das cousas que se decía parte dos garaxes eran dos depósitos de gas. E que o ascensor de Triacastela estivo parado por uns depósitos de gas. Supoño que non haberá 800.000 depósitos de gas. A obra do ascensor de Triacastela se inicia no ano 17, empeza a obra no ano 18 precisamente parada porque se atoparon os depósitos de gas, porque que o propietario non o retiraba a pesar de que se lle requerira dende o Concello, e que finalmente foi a empresa que estaba adxudicada, a adxudicataria da execución do ascensor a que se retirase. Está nese mesmo ámbito. Por iso eu decía dende o principio que este ámbito é un ámbito super estudiado, ou debería ser super estudiado, porque eu non creo que este mal estudado en 3 proxectos, porque entón xa estamos rizando el rizo, porque podería ter unha pequena, bueno, pois non sei, un despiste, unha desviación, un algo en un proxecto, pero en 3 proxectos que están íntimamente relacionados e que todos adolecen do mesmo problema, este problema non se soluciona en ningún dos 3, que ademais son coetáneos no tempo. A nos parecenos un pouco raro. Non sei cal é a percepción de fora, pero parece un pouco extraño, non? Que se estén a falar de 3 proxectos que están íntimamente vinculados cunha mesma problemática, que se falen os 3 desa cuestión e que non se atope ninguna solución en ningún dos 3. Hombre, non sei, parece que un tira cara adiante, que xa cando cheguemos ao final veremos o que facemos, sen tomar o toro por os cornos desde o minuto 1, que entendo que sería lóxico, porque a administración ten que ser responsable das obras que fai, con eficiencia e eficacia. Por iso decía ao principio que, claro, é moi fácil disparar con pólvora del rei. Non sei se tes algunha cuestión, se quedou claro, se funcaen de trasladar a preocupación do Partido Popular e, sobre todo, que lle vaya poñendo plazos as cousas, que lle vaya poñendo plazos o proxecto de finalización de Concheiros, que lle vaya poñendo plazos a execución do parque de Triacastela e que lle vaya poñendo plazos a esa unión entre Triacastela e Concheiros que está descrita na aprobación do proxecto do parque de Triacastela aprobado pola Xunta de Goberno de febreiro do ano 20, é dicir, responsabilidade 100% do goberno do señor Sánchez Bugallo
e do señor concelleiro de Obras, Javier Fernando. Pues si no hay nada más. Moitísimas grazas.